A sentencia do Tribunal Constitucional ven a por sensatez na insensatez que desde o principio puxo o Goberno Central coa aprobación por o Parlamento Galego da Lei de Racionalización da Prestación Farmacéutica en Galicia. Nós sempre sostuvemos que a Lei de Racionalización da Prestación Farmacéutica en Galicia era unha lei ben artellada, ben meditada, consensuada e que aportaba un beneficio importantísimo á sostenibilidade do sistema. Incluíanse e financiábase públicamente todos os principios activos e contemplaba as excepcións por intolerancia, desabastecemento e monopolio. Polo tanto, estaban cobertos todos os principios activos que son as sustancias que curan. Uxe coa sentencia o Tribunal Constitucional pon a cada un no seu sitio. E eu, responsablemente, como político e presidente da Comisión de Sanidade, pido públicamente a dimisión da Ministra de Sanidade, toda vez que esta foi unha das principales impulsoras para que o Goberno suspendera cautelarmente, a través do Tribunal Constitucional, a Lei de Prestación da Farmacéutica en Galicia. Por lo tanto, pido públicamente a súa dimisión, para que non siga facendo daño á sostenibilidade do sistema sanitario.